Con tan só 20 anos, unha moza de Sanxenxo está a vivir o seu peor pesadelo. A finais do ano pasado decidiu deixar un rapaz da localidade co que mantivera unha relación dun mes. O varón acabouse convertendo no seu acosador. Segundo denuncia, as ameazas son constantes, nalgúns casos pegadas en pedras que deixa diante da súa casa, noutras ocasións a través das redes sociais con mensaxes dende perfis falsos. O peor episodio puido ter un desenlace tráxico. O mozo tería intentado matala levándoa por diante co coche. Foi mentres ela montaba a cabalo na compaña dun amigo, agora testemuña. Ela arranca o coche e vai detrás dela con intención de atropelala claramente. Ela resgárdase detrás dunha árbore que hai no lugar e chama ao seu pai. E utiliza o teléfono para chamar, tamén pedir auxilio, non? Ese episodio levou a moza a solicitar unha orde de afastamento, unha medida que tras ser aprobada polos xulgados de Cambados ven de ser retirada pola Audiencia Provincial de Pontevedra. A audiencia simplemente resolve dicindo que é unha cuestión subjetiva o medo que ten a víctima, que non existe, que a xuíza da instancia na súa resolución non concreta cal pode ser ese risco ou ese mal que pode padecer a víctima e que entonces que non hai este risco de reiteración. Pero a vista de todo o acontecido no último ano, entende a abogada da vítima, o risco parece máis que evidente. Cree que a orde de afastamento é unha medida cautelar que neste caso serve para protexer a rapaza. A finalidade dunha medida cautelar o protexer, entre tanto se fai unha instrucción por parte do xulgado a unha posible víctima de violencia de xénero. Pois a verdade é que nos deixa así un pouco desanimados e preocupados e desprotegidos, con antecedentes como de Barro. Co recente crime de Barro na retina, despois de 20 denuncias, a familia está a vivir un auténtico calvario. O pai da moza mesmo está a dormir no coche ás portas da vivenda familiar para protexer a súa filla. Está pernoctando no seu vehículo para evitar que pase nada, a incertidume tremenda, o controlar en todo momento onde está ela, con quen está. A abogada da vítima aproveita para reflexionar sobre o retroceso que estamos a vivir en materia de igualdade. Amosa a súa sorpresa por episodios deste tipo entre a rapazada. Pareceme escalofriante que en xente tan xove e coa labor que eu creo que se intenta facer, non, desde todas as instancias en relación á violencia de xénero, en relación a... Eu creo que, non sei por que últimamente estamos a vivir moitísimas situacións destas en rapaces moi xoves. A espera de coñecerse, a xustiza determina de novo unha orde de afastamento contra o varón. A moza conta cun dispositivo telefónico que conseguiu grazas ao Centro de Información á Muller de Sanxenxo, o que acudiu pedindo axuda.